Bueno, como xa dixera ao principio Nuria, as entrevistas seguen. Esta vez seremos nós as encargadas de levalas, xa que o escaparate sempre aposta pola actualidade e polas entrevistas. Así é, Cristina. En este caso, teremos como entrevistado a DJ Charlie. Con máis de 15 anos de traxectoria como DJ, Charlie compaxina esta faceta coa de locutor de radio. Traballou en Los 40 Principales, Loca FM ou Radio Líder e agora podemos escoitalo cada día en Vía Radio. Ademais de ter un programa todos os sábados á noite chamado Italian Style Radio Show. Vamos, que non para, que está todo día liado, non? E o temos aquí, moi boas, Charlie. Como estades, ben ou que? Que tal, Charlie? Ben, todo ben. Estás ben, non? Vexo que estades ben informadas. Moi ben Iso informadas. me gusta, sí, está guai, está guai. Ai, encántame, jolín. A ver. Bueno, Fixemos os deberes, ben. Sí, está ben. bueno, a ver, a min a verdade é que chame moitísima atención o nome do programa. Por que Italian Style Radio Show? Cantos anos tes ti? 20. Claro, e ti? 19. Vale, ese E ti? eu Non, é broma. algún máis. Se queres, algún se máis, queres. sí. No, máis de 25. Pois estás moi ben, Sí, gracias. E máis de 30 tamén, Pois está genial, Gracias, entón. sigo subindo. Non subas máis. O nome do programa ven porque na época, bueno, hai 15 anos estaba de moda un estilo de baile que se chamaba Italo Dance, música de Italia, Gabri Ponte, Gigi D'Agostino. Gabri Ponte. Sí, bueno, ese sigue tamén a traballar. Ese ten como casi 50 xa. Estivo no Pelícano, Sí, pouco. en Queen tamén, sí. E bueno, o programa empezou pois no ano 2007, creo. Estaba de moda ese estilo, a min sempre me gustou moito esa música para bailar e para pinchar tamén, entón dixen, ten que ser este. E deu resultado, porque vamos. E deu resultado, levo pois 18 anos pinchando, máis ou menos, outros tantos na radio ata que me voten. Como David Guetta, non? Sí, bueno, casi. Cobrando un pouquinho Un poquinho menos, pero ben. Pero igual de contento, non? Sí, feliz e que dure. E que eso era o que te íbamos a preguntar, ou seja, moitos anos de traxectoria como locutor, sempre foi un soño o tiñas moi claro desde pequeno que querías dedicarte á radio? Sí, xa cando era pequeno, explotaba bombillas, cousas desas. Sí, de pequeno, tentando, saber como funcionaba a radio, gustaume sempre a música e o que o sonido en xeral. Tiven claro que isto tiña que ser o meu. Empecé estudiando filoloxía inglesa despois de acabar a primaria, non sei como se chama agora. A secundaria. Ou SB, o que sexa, Bueno, da igual. primaria non pode ser, Porque... E despois dixen, vou estudiar algo que me gusta, que é inglés. Empecé o primeiro ano e dixen, que aburrido isto non é o meu, gusta o meu idioma, xa falarei por aí. Estudiei sonido. Xa despois de estudiar sonido xa tiña traballo. Ademais, mentre estaba estudiando estaba pinchando xa tamén. Que interesante. Sí. Bueno, como xa sabes, estamos bastante informadas sobre a túa vida e tal. Sí. Limos por ali que traballeches no mundo da dobraxe. É verdade? Sí, fixen, 4 cousiñas, pero é un mundo difícil para entrar, pero moi divertido. Pero que tal foi a experiencia? Ben, doblei uns kiwis que falan. Uns kiwis? Sí. Que teño unha voz así un pouco... Foi unha demostración, por favor. Non, é complicado, porque, tiña que ter a miña parella artística que é Carlos Veleiro, que facíamos, de kiwis faladores con diversas personaxes de películas. A verdade é que é divertidísimo, porque, tes que interpretar. É difícil porque non son actor. Claro. É o que quizás me coste un poquinho máis, pero é super divertido. E logo, sobre todo, ver o resultado final. Sí. Que interesante. Que interesante. Mola. Bueno, cambiando de tema un pouquiño, pero queríamos preguntarche tamén, como a nós tamén nos afecta, non? De algún modo, como consideras que está o panorama radiofónico en Galiza actualmente, no momento? Si falamos de radio convencional, con radio informativa, pois como sempre, como leva non sei, moitos anos, radio musical é complicado. O principal problema é que non hai emisión local nas grandes cadeas de radio, claro, como pode ser a COPE, Cadena 100, Los 40, todos estos, está todo centralizado, todo Madrid ou Barcelona, e eu teño a sorte de poder facer radio nunha emisora que ten audiencia, que ten unha cobertura grande,
e que sí que aposta pola radio regional, digamos. Sí. Facedes podcast tamén? Non, o que facemos é colgar os programas que gravamos, é todo directo, emisión 24 horas desde Galicia, produción propia, e o que facemos é colgalos no Mixcloud. Sí. Anda, claro. Que guai. Bueno, e antes de nada, tamén, antes de, ainda, o sea, eres locutor, e tamén DJ, pinchaches, o sea, en toda Galicia. En 12 de outubro estiveches en Cabreira, tamén en Sí. Vigo. Como chegas a todo? Como é a túa vida? É complicado, pero é cuestión de organizarse como para todo. Home. Bueno, a semana é complicada, despois cando tes o fin de semana, normalmente se reservan as datas con antelación, Claro. tes, bueno, pois chamante de lugares, de discotecas, de eventos, faz un pouco unha axenda e ás veces chego a pinchar en 2 sitios. En fin de ano, de feito, xa chega que estou a tremer xa en 3 sitios. En En 3 sitios nunha noite? Sí, unha hora en cada un, pero claro, Madre mía. non teño un helicóptero de momento. Entonces, Xa. Dios mío. Ai, Bueno, Dios. pero mellor que sobre, non? sí, claro, Home, Digo, Que sí, sí. traballo. Sí, é importante. sempre, sí. E unha última pregunta antes dun pequeno xogo que vamos Ui, facer. que medo. Sí, Tranquilo. un pouco difícil. Se tiveras que elixir entre DJ e locutor, cal? É complicado porque empecé nas dúas a vez. Quizás quedaríame... Si me preguntas hai 10 anos, quedaríame con DJ seguro. Claro. Ahora mismo non. Ahora non. Mismo Ahora a mismo radio, locutor. a radio é moi divertida, é unha cousa que non é un traballo como estar na fábrica, ou é algo Sí. que é creativo, que podes facer o que casi que o que te deixen. Entón, é un traballo que pode durar hasta que dures ti. Claro. Claro. DJ como máis para xente máis... Un pouco Hai que- máis sufrido, non? Claro. Sí, claro, é o que diste que de viaxar por aí, xa non teño 20 anos, como a vos. Bueno. Bueno, Bueno, Pero bueno, temos un xogo para ti porque non queremos que as entrevistas sexan así moi aburridas. Entón, imos xogar ao que preferirías. Vale? Temos 4 para ti. Vale, Entón comezo eu. veña. A ver, facer un remix de Opa, yo viaxé un corrá ou un remix de Tengo un tractor amarillo. Uf, é difícil esa. temazos. Encántame as dúas, sí, iba a decir esa. Teño disco do Koala, Sí. Hai que apuntar aquí. Bueno, pois elixo esa. O Koala? Sí, xa fixeron unha para un mundial que era unha campaña da Sexta de Opa, vamos a polo en mundial. Entón, Non o sabía. Sí. Ah. Busca, xa verás. Divertidísimo. E logo poñemos así os técnicos que o poñan, despois non, é broma. Bueno, Me que lo máis, tomo. que máis? Vale, que preferirías? Unha canción de Freddie Mercury e Bad Bunny? Que? Bad Bunny. Bad Bunny O trapeiro. Freddie Mercury e Bad Bad Bunny. Bunny. Sí, ou... Espera. Freddie Mercury e Z Tangana. Uf. Freddie Mercury Vaya mix. e Freddie Mercury. No, bueno, si teño que escoller, pois Sí, que sí. é moi difícil. Zetangana, que Bad Bunny xa non, bueno, non sei. Os tres, quizás. Oye, pois pode ser yo que sei, a canción do momento. remix do ano, Pois, Ou a lo non? mellor. Sí. Mira, Pois, se está aquí resucita mayores, Freddie. en pijama e tal, pode estar Freddie Mercury Sí, con sí, Bad Bunny, tranquilamente. resucita. Bueno, que en paz descanse. E logo, outra, a ver. Facer un remix xunto a Abel Caballero ou con Galloso. No, Abel Caballero. Abel Caballero, Sempre Abel eres Caballero. pro Albert Caballero. Por suposto. Ai, eu non, Ah, bueno. Pero bueno, eso Pois Vigo está precioso. eso, as luces de Navidad, Espectacular. do Nadal. Xa verás, sí. Teño que ir. Este ano 900.000 euros de luz. Madre Madre mía. mía, o Abel. E madre 600.000 en Xa pode plantiñas, estar. e flores, e cousas desas. Xa pode estar bonito con 900.000. Seguro, sí. A ver, o ano pasado xa foi algo guai. Sí. Este ano parece que vai estar bastante mellor. O sea que Bueno. que veñan ou que vayan a Vigo todos. Sí. Eso. Excursión a Vigo de Radio Veña, Escaparate. vamos. Vale, e última. A quen volvemos a levar Eurovisión? A quen preferirías? Chiquilicuatre ou Las Kepchu? No, Chiquilicuatre. Chiquilicuatre, Home, ves, claro. eu tamén. É a única forma de quedar entre os 10 primeiros ou así. Quedou mellor que Soraya. É que Eso A ver, é que... Chiquilicuatre sempre. Sempre. Bueno. Coa guitarriña. Charlie, moitísimas gracias por estar aquí con nós. A vos. A entrevista foi para min estupenda porque estou tranquila e todo. Eu tamén encantada de coñecerte. Un momento divertido, gracias igualmente. E xa sabedes que, bueno, cando vaya a pinchar, espero veros na pista, en da que poña Bad Bunny ou poña Zetangana ou que sexa, pois encantado de vervos, vale? Entón, Vale. escoitar vía radio e Radio Escaparate. Sempre. Sempre, Graciñas. sempre a radio. Grazas. Un abrazo. Adiós. Así que suma